Aqueles tempos ela era moi inteligente. E nos dicíamos, cando nos dicía así, por que nos dirá isto? E agora dicimos que razón tiña doña Sara cando nos falaba así cousas e dicíamos nós, pero por que nos dirá isto a esta muller? E agora dámonos conta que todo era verdad. Doña Sara Quinteiro López era dunha familia oriunda de Ponte Caldelas, a súa abuela era de Ponte Caldelas, tiña ali súa casa. No tempo da guerra, pois, prendéronos, entonces ela traballou sempre para axudar a súa familia. E despois emigraron eses tíos, que era o que ela máis lle quería, marcharon a Canarias. Tiña un novio de Canarias. O novio que tiña ela era irmán da súa tía. Aos tíos non lle gustaba para ela. Entonces ela falaba con el por unha ventana. Contábanos ela, falaba por el por unha ventana. E despois eles deronse conta e tapiaronlle a ventana. E non la deixaban falar con el. Pero ela estaba tan enamorada del e el dela, que eles volvíanse locos. Que fixeron? Empezaron por escribirse. E eles que fixeron? Mandaron-na para cá. Entonces foi cando se viu para Galicia. E antes de vir para aquí estuvo nunha escuela na Vega, lá en Xares, e tiña que ir a cabalo, e ela contábanos iso. E entonces choraba, que era no tempo da guerra, e que mataran a un tal Antolín, que ela, bueno, sempre o levou no corazón, e cando falaba dele sempre choraba. Era un profesor. Sempre. Sí, tiña lo pasou moi mal. Don Cándido era de dereitas, doña Sara máis ben de izquierdas. Entonces, non é que chocaban, tenían diferentes puntos de vista, pero era que eran tan inteligentes e sabían tanto. Don Cándido era tan inteligente que non lo demostraba nada. Hai moito que decir, non? Bueno, o home non era malo. O home era bueno. Era daquela maneira. E bueno, era un señor tamén así, non sei, entre eles tamén tiñan así algúns piques, pero bueno, así. Un día estaban enfadadas, e entón doña Sara estaba ali, e entonces ela seguramente que non quixo falar, e el entrou pola porta para dentro, foi á mesa, colleu a chave, e acaouse cando marchou, cerrou a porta e dixo-me ela: Concha, porque eu estaba castigada, Concha, a ti non te parece que los hombres son tontos? A ti non te parece que los hombres son tontos? Era de Porrás, e despois viu de Mesto pa aquí e casouse con doña Sara. Xa os dous un pouquiño maiores, pero eran os dous solteiros. Mira, doña Sara, eu pa min, foi boa. Non sei se era porque miña nai lle levaba uns peciños de ensalada, uns molliños de grelos, unha botelliña de viño, así sempre me quixo moito. Bueno, tiña momentos. A ver, tiña carácter fuerte. Eu nunca fui mala na escuela, nin ela tamén se portou, pero que tiña unha neura, cando aquelas que lle collía de cariño, eso de medo. Ela era unha muller que quería as cousas moi dereitas. Ela ás veces incomodábase, cando non lle facían as cousas ao xeito dela, incomodábase, poñíase toda histérica. Pero bueno, dentro do malo non era bastante familiar e así. Pois doña Sara era unha profesora moi boa, que aprendemos moito dela, e que chegou a decir dela, porque tiña todo bo. Sí, era unha casita bastante que esa casa la donara para cosas de actividades de la parroquia un tal Francisco Fernández, creo que.
Pois a escola era a parte de abaixo da casa esa que hai aí abaixo, e ela vivía arriba. Despois tiña a cociña, ao subir as escaleiras, a mandreita, subindo as escaleiras. E despois sobresalía así un trociño que ali era onde tiña o que supuestamente era o cuarto de baño dos que había antes. De arriba era así, tiña unha cociña, tiña varias habitacións, un salón, e despois tiña unha cociña, tiña así como unha cousa, e ali era, como chamaban antes, un allal, que abaixo era onde era o cuarto de baño. E desde arriba, pois, o cuarto de baño quedaba abaixo, era así. Marchaba para arriba e nós falábamos, e entonces ela desde arriba co pé aceleraba para que estuviéramos calados. Esta pena. Que non estuveras a casa. Como ela tiña arriba, ti sabes que curiosidade, sin tener mucho dinero, ella tenía aquello impecable. Aquello, nosotros, eu iba ali a estar, a coser, ela cosía polas tardes. Somos maravillas. Sí, pañitos, facíamos pañitos, letras como as nosas. Nos na escuela pasámoslo moi ben. A escuela era unha desgracia, toda rota. Ali, onde baixo na porta, eu estaba na porta contra onde tiñan ali o baño que caía de arriba. A tiñamos que levar un saco para meter por baixo da porta, que viña un frío contra os pés, que aquilo era terrible. Antes non había nada de calefacción ni nada disso, pasábase frío. Hombre, se non levábamos pouquinha roupa, era unha miseria. Non era para todo o mundo. Non era para todo o mundo. Nós ainda íbamos ben vestidas. Levaba os zapatos, as tamancas, que non eran zapatos, tamancas. E tiña unha manía xa daquela que ainda contei ayer, que mira outra vez que nos daba a buscar un caldeiro de agua. Ela lavaba as mans cada segundo. Tiña unha manía de lavar as mans sempre. E doña Sara, eu creo que era de izquierdas. E viñan, os lunes, viñan as chicas de Falange a darnos unhas charlas a iso. E ela tan mal lle quería a chica de Falange, despois deixábamos un libro para estudiar, pero como ela non lle gustaba, nunca nos mandaba a estudiar, viñan por outros lunes e non nos sabíamos nada porque ela non lle gustaba iso, e entón as outras, bueno. Arreglábase moito, andaba moi arreglada. E nós, claro, mirábamosla así, e dixía, mira que non sei que, mira que guapa se puxo. Estaba lle ben andar moi arregladiña, cuidado moi ben Si, pero non era nada coqueta, No, pero moi ben, moi limpia, e aquel peliño sempre así, blanquiño, pero moi ben peinadiño. Gustaba de andar ben, non? Eu creo que sí, que era unha muller elegante. Bueno, temos bonitos que nos mandaba rapidamente para o recreo. Dábamos unhas voltas por ali. Salíamos para ali, para afora. A veces, outra veces estábamos, se facíamos calquer cousa mal, castigábanos e xa non nos deixaba salir, eso sí. E salíamos a xogar por ali naquel resalido que hai, xogábamos ali. A pizza, que lle chamaban a escondida. Escondida, a cuerda, a pincha. Xogábamos a pita, xogábamos a amor con la tía, e chamaban así, amor con la tía, eu xa non me acordo de como era, pero xogábamos así. Eu tamén xogaba moito porque eu a escola iba pouco. A pincha, a amar con la tía, a facer as radias así, e cando teníamos así un cordel, xogábamos tamén así, xogar a saltar, así. A Rosa esa era a sobrinha. Eu, en vez de ir á escuela, marchaba con ela a xogar por ali, éramos moi amigas, e marchábamos. Ela tamén non nos dicía nada, ni nada, ela, tranquila, nós. E eu, á escuela, a veces pouco iba, porque marchaba con ela a xogar, con esa tal Rosuca, Rosa María chamaban. Principalmente no inverno a pincha, ya amor con la tía e a corda. Pero había algunhas que, bueno, tiraban tamén a pincha, que lle daban, sabes o que é a pincha? Dabanlle na punta, como aquela do chalea, muchas de caldelas, madre mía. Esa era unha máquina xogando a pinche. E outras tamén. E despois medíamos dentro do río do Porto, hasta arriba, hasta aquel cachiño que era ali de Turreiro,
xa pasaba o tempo do recreo. Había 2 filas boas de mesas, tiñamos un tinteiro ali para meter a pluma, e logo había os pizarrillos para as pizarras, que eran pizarriñas que levamos para casa, máis para encerado. 2 ou 3 mapas. España, América, Europa. Sí, había, sí, iso sí había. E despois escribíamos nunha pizarra e borrábamos xa ca manga ou co que fora. Despois tiñamos un encerado. Cando íamos ao encerado a escribir algunhas cuentas ou a fazer algún sitio, íamos con tizas. Iso era todo borrado. Primeiro íbamos ao encerado, despois chamaban un pizarrillo que escribíamos unha pizarra e dábamos a lección. Ela escribíalle a emigrantes daqui, de Cans, que estaban en Venezuela, que estaban, e recaudaba diñeiro. Máis tarde, como ben dixo Mucha, comprou un mapa, pero logo máis tarde comprou un mapa mundi, que era redondo, entonces decía, mira, aquí está Australia, está en la final ya del mundo, esto ya es en la final del mundo. Estaban para diante, as máis pequenas estaban para atrás, eu creo que tiña que ser ao revés, pero daquela era así. Eu sentábame no lado dereito, no terceiro banco. Eu estaba no primeiro, con Susa. Susa era. No terceiro, con Mucha de Luis, e despois había Maruja de Castro da Rocha. Eran listas todas. Eu era lista, pero non estudiaba. Estábamos en un banco, estábamos empezando por adiante, o mellor na terceira fila. As nenas máis bonitas sempre estaban adiante, e as nenas máis feas estábamos sempre atrás. Estábamos nos últimos bancos atrás da escuela. Eu me acordo que a verdade non me gustaba moito estudiar, non? E mandábamos encerrado, e cando me mandaban encerrado puñeme toda nerviosa. Si era o mapa, a dicir así as provincias, esas cousas, aínda tal. Pero se non puñame moi nerviosa, non... Eu pasei. Entón era un ditado para todas. E elas escribían correndo, aquelas que sabían máis. E doña Sara empezaba, eu quedábame atrás, eu facía todo mal. Todo mal. Cando nos ditaban ou así, eu tiña unhas compañeras diante que máis ben copiaba por elas. Era un altar feito así, coa Virgen ali, estaba un cruceiro detrás, e entón facíamos, se poñan... Uns paños, unhas mantelas, un altarciño, así. Eu non sei como era a canción, esa sí que xa se me olvidou a canción, pero había... Pero bueno, sobraba que levara flores bastantes. Era no mes de maio, la Virgen María subiu a los cielos, pero non me acordo como era máis. Sí. Con tamancas e lama toda polos camiños que chegaba por aí por onde vivía Damas e máis a Mucha de Caldelas, a lama chegaba aquí aos tobillos. Eu vivía onde viven os do Monte, lá o Toni do Monte e Fernando eses lá arriba. Despois fomos para a carretera. Primeiro chegábamos, ti había que entrar, daquela facían así, Ave María Purísima. E sin pecado concebida contestaba ella. Bueno, miraba que se nos andaba... Chamaba Zapón. Zapón, que andaba a correr por ali, porque ela marchaba para arriba muitas veces, xa, bueno, ahora vais para el mapa, e en el mapa buscáis provincias, buscáis... Nos íbamos para o mapa, pasábamoslo, ela marchaba para arriba, bueno, e ben. Despois, cando viña un cambio tamén, xa marchábamos dous, xa perdíamos o rumbo tamén. Eu acórdome que cando viu dela, un rosal rosa, precioso para plantar, que o tiña Nélida e tiño eu, un rosal. Pero non sabía onde, eu sei que era dunha parte de Orense ou para lá. Paraste moito tempo de profesora. Sí, viña de lá. A mesa era así polo lado de aquí, polo lado así, e había 2 filos de mesas. Nós estábamos sempre polo lado da carretera. Cando viña o inspector viña... Sí, das veces. Pero cando viña o inspector todo o mundo temblaba. Bueno, principalmente a profesora, porque se preguntaba se iba a mellor alguna cousa e non sabía se me quedaba mal, era ela. Ai, María Purísima, sí. Buenos días, como está usted? Bien, e tú? Teníamos que ir a vos adiante a mesa, a decirle... Eu tiña unha enciclopedia sola, en a enciclopedia que viña gramática, aritmética, historia sagrada, historia de España, geometría, geografía. Na mesma enciclopedia viña todo ali. Eu tuve unha sola tamén. Eu tuve unha sola tamén. Pena dunha enciclopedia, mucha doente creo que tiña algo así. Sí, pois... Tiñamos unha sola.
para todo. E tiñamos a pizarra, que se escribía co pizarrín así. E despois tiñamos un catecismo. Sí. Catecismo, era do Padre Gaspar. A Sete Vilariño, había un que era a Sete Vilariño. Non era E Padre outro que era Gaspar, Padre Gaspar a Sete, outro tamén así. Sí. En a enciclopedia que viña gramática, aritmética, historia sagrada, historia de España, geometría, geografía. Na mesma enciclopedia viña todo ali. Eu tuve unha sola tamén. Eu acordome que eu de matemáticas era fatal. Bueno, malísima. Entón estaba diante de nós, estaba moito con Aurelia, sentadas aquí, non, sí, dúas. Entón diante de nós estaba unha rapaza que era a nai desta rapaz de cando agora co chimpín de Pepe Puño. Ese era por matemáticas era un lince, tanto era como a muller do vikingo. Entón estaba diante de nós. Entonces, hasta que ela se deu conta, mandou para atrás un hostiazo que mi madre, desde ali xa non poden copiar máis. Porque eu matemáticas, cero patatero, non sabía. A mí gustaba mira o encerado, o mapa. Cando era o río, o Mississippi, Colorado, Orinoco, todo iso, ainda me acordo diso. Intentaba andar ali a buscar así no mapa. Sí. E anduvemos todas as generacións no mesmo tempo. Bueno, ti levalo a min 4 anos. Claro, eu era das máis pequeniñas daquela. Pero íamos todas a mesma clase. E si íamos todas a mesma clase. As provincias de Lucía, Castilla la Nueva, Castilla la Vieja, iso, de momento non se me olvidou nada. Eu tamén, eu tamén sei. Iso de momento, nada. Isto, Valencia, todo. Castellón de Padre, Valencia e Alicante. Sí. Isto, Andalucía, 8, Jaén, Córdoba, Sevilla, Huelva, Palmal, Granada e Almería. Castilla la Nueva, 5, Madrid, Toledo, Ciudad Real, Cuenca e Guadalajara. Murcia 2, Albacete e Murcia. Sí. Todas así, moitas así. Bueno, así. Barcelona, Cataluña, Barcelona, Tarragona, Lira e Gerona. Agora non veñen así, non acordo ao momento, así non acordo, pero sí. Non, de iso non se me olvidou. Eu como acordo da muller de Pablo Mourinho, de Maruja, a xogar a bola. Mira, tiña a uña por aquí, pero aquilo era, aí se gañaba un campeonato, Tiña o dedo, a comida estaba hasta a piel. Dáballe, porque era xogando, bueno, era maravilloso. Buf, gañaba ya todas, xa sempre quería xogar as bolas, porque gañaba todas. O sea, unha fábrica de bonito, a Marsó, que fomos, que tiñamos trapo máis útiles para limpiar bonito, e comemos, dábanos bonito a comer ali, bueno, fomos a Bueu, a Cangas, íbamos moito pola da mar, se facíamos unha vez e dúas ao ano, unhas excursións, non sei canto pagábamos, non sei. E anduvemos todas as generacións no mesmo tempo. Bueno, ti levalo a min 4 anos. Claro, eu era das máis pequeniñas daquela. Pero íamos todas a mesma clase. E si íamos todas a mesma clase. A escuela era grande, ela tiña preciosa. Sabes que tiñamos, que non había diñeiro, non daban para comprar nada. Non tiñamos nin o mapa de España. Tuvemos que facer unha coleta para comprar o mapa de España. Ela, cando viu pa aquí, fixo melloras. Ela adornaba a escuela con flores, ela encantáballe poñer fora flores. Tiña unha idea da estética de todo iso moi adiantada a xente de aquí e incluso a outras profesoras. Entonces, compramos o mapa, despois compramos outro. Nós o mapa sabíamoslo no libro estudiábamos, porque sabíamos todo de América, de todos ríos, lagos, era todo. A nacións, todas capitales, isto, outro, hasta provincias, todo. É que sabíamos todo. Era unha cosa impresionante que hoxe os nenos non saben o que sabíamos nós de geografía. Era impresionante. Todo de España, iso ainda sabemos hoxe de memoria todo. Ainda hoxe nos queda aí. Aprendemos algo. Non salimos, pero saber ler e escribir sabemos. Mellor ou mal. Unha casa antigua, habitacións pequenas, pero era unha casa exitosa. Exitosa, que é unha pena que estea como está hoxe. Bueno, non digo que destacara máis, pero era unha muller moderna. Unha muller limpia, unha muller que lle gustaba andar ben, non? Pero así é como conocín eu a doña Sara. Bueno, non era moi lexos, xa sabes, andando, claro. E se che digo máis,
Cando chovía, con saco pola cabeza. Sabedes que o mes da Virgen da Fátima. Entonces, facías un altar con flores, e a Virgen no medio, e rezábase todos os días. Íase ao entrar á izquierda, naquela esquina. Montabas ali, donde Sara estaba no medio, e ali naquela esquina montabas o altar. E ali era onde se poñía. Todos os días flores frescas, cada unha levaba as súas flores, e ali se montaba o altar. Home, acórdache todo, non? O que máis te acorda é Doña Sara, pero acórdache todo. Non aprendeches o pouco que sabes. E ela, sobre todo, é quen te acorda. A mí gustábame. Pero, hubo que deixala pronto, antes de tempo. Cousa de traballar. Era así a vida. Doña Sara era para todo. Moi boa, moi boa. Eu estudiei pouco tamén, porque eu non podía... Botei, mentre fun pequena, sí, pero despois cando empecé a ter xa... Logo xa tuve que xa me quitaron da escuela porque tiña que ter conta de meus irmáns e todo iso. Pero estudiábamos a enciclopedia que había antes, escribíamos nunha cuartilla daquelas, facíamos cuentas, cando nos las poñía ela, despois nos facíamos debaixo daquelas dela. E así. Andábamos de calquera maneira, como se podía. E non había calefacción, nin había estufas, nin había nada. Sí, sí. E as escolas tamén eran, agora son mellores, antes tamén metían frío, que aquilo mi madriña facía un frío ali dentro que era morrer. Estábamos a mirar sempre para ela. A outra non, a outra xa non, era unha mullerciña máis antigua, máis... Porque outro día cando fun onde fun outro día? E mirei que lle caíra ao tellado, fun ao cementerio. E mirei para cá e dixen, ai, mira, tía, que la... Porque agora está sin tellado, caiu todo abaixo. E dixen eu, ai, viña fora con pacita, e dixen eu, mira como está a escola onde íbamos nós, chacha. E dixo ela, ai, caiu o tellado. Dixen eu, pois sí. Nós subíamos por aquelas escaleras para arriba, que tiñamos aquelas escaleras pola parte de lá. E daquela estaba bastante ben. A cociña, máis ou menos. E alá dentro tampouco non estaba moi ben. E facíase o altar á Virgen de Fátima. No libro ese era onde se daba todo. Lengua 5, 6 e 5, matemáticas 5, 5 e 8, educación física 5, 5, 4, ciencias naturales 5, 6 e 10, trabajos manuales un 4, formación para el hogar un 4, deberes 6, 6, 6, conduta 6, 6, 7, puntualidade 7, 7, 7, aseo 7, 7, 8, todo así, máis ou menos, todas... Miras, como neste curso, no 64 e no 65, xa só teño o primeiro trimestre. Mira canto faltábamos. Non justificadas, 8 faltas. Isto había que ir, que as ovellas xa non se podía ir.
No vaya a ser que yo vaya en el coche de Ojea para Porriño y vean un piojo en mi blanca cabeza. Y entonces decirle a vuestras madres que os laven con algún producto que mate los piojos. Non decía, estas tetas que me pesan, non sei por que me deron así tan grandes. A mí quedoume aquí lo grabado cando me dixo: Concha, ¿no te parece a ti que los hombres son tontos?